anuncio o voto favorable da Alternativa Galega a esta iniciativa. Como non podía ser de outro xeito, e si quería comenzar, xa que esta mañán pronunciouse un discurso que proviña da deputada da señora Paula Prado, no que invocaba a Fernández de la Mora, pois efectivamente isto é todo absolutamente normal. Está claro que o catecismo dos que gobernan nesta parte da bancada pois arroxa o rostro do fascismo, e evidentemente nese rostro do fascismo, señor Jorquera, o que están intentando facer é darlle xustamente non só unha saída pola dereita a esta crise que non é tal, senón que unha estafa, senón que ademais están a darlle unha saída autoritaria a esta crise, e como saída autoritaria a esta crise necesitan reprimir a todo aquilo que se mova, reprimir a xente de ben que sale á rúa, porque non ten nada máis que perder que defender os seus dereitos. E efectivamente, nesa defensa deses dereitos, pois atópanse persoas ancias, como vimos en moitísimas ocasións, lamentablemente, mesmo neste hemiciclo, os preferentistas e as preferentistas, que insisto, non lles quedaba máis remedio que sair á rúa para defender os seus dereitos, pero tamén estamos vendo todos os días máis de 260 traballadores e traballadoras que están sendo dirixida unha acusación penal contra eles, e se vai discutir neste pleno xustamente unha iniciativa que defenderá a compañera Chelo, na que instamos a derogación do artigo 315 do Código Penal, no que efectivamente se pide a acusación de traballadores e traballadoras que defenden tamén os seus dereitos, nada máis nada menos, pois como ese delito de coaccións graves que é propio, ainda que foi debatido como dun texto do Código Penal que se dicía da democracia, o texto do ano 95, nos atrevemos a dicir, e calquera que o lea pode comprobarlo, que é un texto propio exactamente idéntico ao que tiñamos no ano 76. E no que ademais sabemos que se están pedindo penas, ou mínimo, como indica o Código Penal, de 3 anos para eses traballadores e traballadoras que, por certo, no último dos plenos tivemos a ben aquí defender con carácter unánime para que non entrasen algún dos galegos e galegas xustamente na cadea. Por tanto, saída autoritaria á crise. E, efectivamente, o informe da Amnistía Internacional é demoledor. É demoledor para unha sociedade que se cualifique como democrática. É demoledora cando nos está dicindo, non, que cuestións fundamentais, como, por exemplo, que non se empregue a legislación penal como unha arma arroxadiza para as persoas que defenden os seus dereitos, ou, por exemplo, como que non haxa forza abusiva desproporcionada por parte dos cargos da chamada orde pública, neste caso, ás veces, de represión pública, pois, efectivamente, di ese informe da Amnistía Internacional que non estamos diante de casos aillados, senón que é algo bastante habitual no que está a acontecer no conxunto do Estado español e particularmente en Galicia, dende que temos a desgraza de sufrir as consecuencias de un inefable delegado de goberno que se chama Samuel Juárez. Un inefable delegado de goberno que desatende a razóns deste Parlamento, pero que ademais, como ben sabemos todos e todas, crea o mundo ao revés, porque efectivamente chegou a dicir respecto desa visita da canciller Merkel que as forzas da oposición ali presentes, BNG e AGE, éramos forzas absolutamente violentas, é dicir, algo que é intolerable nun país democrático, e mesmo creemos que se o Partido Popular fora democrático, debería de sair a emendarlle a plana a ese señor que tería que ter xa a dimisión, pois hai bastante tempo. Ou, por exemplo, non teño moito tempo máis, pois efectivamente un delegado de goberno, como vivimos a semana pasada, pois que tenga indecencia de continuar ou de iniciar un expediente sancionador administrativo contra un funcionario público exemplar, un bombeiro de ben que acolleuse a obxección de conciencia, esa que tanto lles gusta invocar cando son os médicos e as médicas que non queren practicar abortos na rede pública sanitaria, na privada así, pois resulta, invoca a obxección de conciencia porque non está
para desafiuzar a persoas maiores, como o caso da Aurelia Rey, e efectivamente ese delegado de goberno continúa, inicia unha causa sancionadora contra él, pedíndole nada máis e nada menos que unha sanción de 600 euros. Por tanto, este é o mundo ao revés, e por tanto, claro que ten que, remato xa, señora presidenta, claro que estamos nunha situación gravísima, señor Jorquera, en Galicia particularmente con este delegado, pero efectivamente no conxunto do Estado. Non somos quen de conseguir que as forzas da policía vayan con as placas identificativas como teñen que facer cumprindo a legislación. Non é decente que, habendo cargas como hai, como houve na visita da señora Merkel, pois se practique inmediatamente unha investigación como exixen as normas europeas. Non se practica, e máis se les dá a razón, pero grave é, señor Jorquera, que está claro que houve cargas o pasado, os pasados días nas rúas de Compostela coa visita da canciller, porque alguén lle deu instrucción de que as houbera, sin lugar a dúbidas. Por tanto, o rostro da autoridade de ese fascismo que invoquei ao principio está efectivamente en Fernández de la Mora e en outros que o invocan aquí e que o exigen. Dende logo, o Gallá teña sorte. Moitas grazas.